É unha tarxeta persoal e intransferible a disposición da mocidade galega. Ten distintas utilidades, descontos e vantaxes. Podes utilizar tanto en Galicia como en España e tamén nos 40 países da Comunidade Europea adheridos ao programa do Carné Xove. O novo Carné Xove enviarase de xeito gratuito a toda a mocidade galega comprendida entre os 12 e os 30 anos. Poderá ser utilizado ata que cumpras os 30 anos e non haberá necesidade de renovarlo. O obxectivo é facilitarlle á mocidade o acceso a diferentes bens e servizos a través de descontos, como poden ser nos museos, diferentes hotéis, medios de transporte, comercios do pobo, etc. Moitos de vós seguro que non sabedes que o Carné Xove tamén inclúe un seguro que cobre dende asistencia por accidente ou enfermidades durante a viaxe, asistencia por danos á equipaxe, asistencia por retrasos dos medios de transporte e asistencia por responsabilidade civil. No concello de Oleiros temos os seguintes locais adheridos ao programa do Carné Xove: Café Bar La Parisina, Librería O Castelo, Estudo fotográfico Fotoarte, Talús Centro de Fisioterapia, Café Bar Rialto, El Bistró de Tata, El Rincón de Sonia, ...4C Centro Óptico, Café Paz Samoa,